O senador Ruiz demanda ao Goberno de España que se involucre e aposte por renegociar a cota anual de sardiña con Portugal. Os populares piden que os 2/3 que ten Portugal se equilibren coa cantidade asignada a España. A sardiña é unha das especies máis importantes para a flota galega. Tanto de artes menores como de cerco ou xeito son numerosas embarcacións que ano a ano teñen este peixe azul como especie obxectivo. Sen embargo, este 2026 España tivo algo menos de cantidade para repartir entre os pesqueiros, polo que hai temor a que se esgote antes de rematar o verán. O Grupo Popular no Senado demanda accións ao Executivo Central para poñer o foco neste problema e no reparto da cota. Que o Goberno afronte ca realidade actual o que é o Tratado da Sardiña Ibérica con Portugal, uns acordos que datan do ano 2013, cando a situación era totalmente diferente, primeiro cun problema importante de stock e segundo cun peso moito máis, eu diría, importante ou definido para Portugal que para España o que en si era a sardiña. Ao cabo destes 13 anos cambiou sustancialmente o que é a situación, gracias ao esforzo do sector o que é o stock está recuperado, pero a importancia que hoxendía ten a sardiña para España é moi superior, non só para a súa industria transformadora, sino tamén para artes como o cerco que ven como outras especies, como a caballa, pois as autoasignacións de Noruega pois lle deixan en un lugar bastante malo. E que tamén está afectado pola reducción doutras especies relevantes, como o xurelo. Cando vemos o problema da propia sardiña en lugares como Marrocos a hora de exportar e poder traelo á nosa industria transformadora. Todas estas razóns son as que nos levan a pedir que en ese novo tratado se faga con realismo, que ese tratado teña que ver a nova realidade do stock, que ese tratado pois pense sobre todo non tan solo na sostenibilidade do sistema, sino que esa sostenibilidade se leve a cabo ca maior eficiencia do recurso. En estes momentos Portugal non agota a súa cuota e tense que dar pois traspasos de cuota ao cabo do ano. Por iso piden que os 2/3 da cota que ten Portugal asignada a través de medidas máis flexibles se modifiquen para beneficiar a flota española. Por iso nos sorprendeu enormemente a negativa do Partido Socialista a aprobar unha moción en este sentido que o único que intenta é axudar ás propias negociacións que España ten que facer. As conversas, afirma, están abertas e apunta que é preciso contar co novo documento para o reparto do 2027. Con tal como mudaron todas as circunstancias, pois non pode ser tan perxudicial como foi o que a partir do ano 2013 empezou a fraguarse con Portugal en unhas circunstancias, como decía, totalmente diferentes. Os profesionais galegos non poderán manter a actividade e a captura de sardiña ata máis alá do verán, segundo estimacións do sector, en función do consumo realizado ata agora da cota. Non teñen cuota e ao final o que se está dando é traspasos de cuota, o que se está dando é compra de cuota en outras autonomías e, polo tanto, eu creo que esa non é a mellor forma de xestionar o que é un recurso que digo que hoxendía está en un bon nivel, pero un bon nivel, como din os datos científicos, gracias ao esforzo que tuvo que realizar o sector. Polo tanto, hoxendía tense que ver compensado pois de algunha maneira o que é esos tax que a nosa flota dispón. Ruiz recorda a urxencia de negociar un novo acordo para que a flota galega e española non se vexa tan prexudicada.